Vale, pues yo le doy a iniciar grabación. O sea, está grabando, ¿no? Xa Ya está. está. Xa está. Si queres, esta é a vista xeral. E isto Si es aquí, queres, en el pero dos. bueno, eu deixaría o ou No, si no, queres no. poñer no 2, enfocaría aquí esta. Bueno, de momento plano será. Plano será, alcalde 2, 3 PP. Hai que esperar por el un pouquiño. O sea, si yo le doy al 2, al 2 a este 2, no, los dos son estos, no los de arriba, ¿no? No, este. Perdón. Y al 2, pero esto no Temos se que mueve. esperar por ela. Bueno, pero Vale. digo, sí. Le doy al 2, pero no se mueve. A ver. Hay que darle para allá. Es así. Así. Algo. Sí, pega de un toque. Espera, que non está chamando. Chámalo tú. Diana. Se supoño que sí. Ti non te levantas, verdad? Sí. E vas por ali, sí. Toño no. No, aquí no. Por iso, por iso. Bueno, non pasa nada. Bueno, vamos a esperar. Los 5 minutos de cortesía. Sí. Ao final dos e viñeches. Ao final viñeches. Hoy María, José María non foi a traballar. María. No, pediu o día. A súa filla. Pediu o día. Que María? A miña filla. Non había, está aí detrás. Home, claro, normal. Están ali meus pais tamén. Cales son os teus pais? Os que están no medio. José María, está Polo, está Ajá. meu pai, miña nai, E a túa nai. e o meu irmão. Sí. Vale, pues mira, coñecemos a familia. Bueno, yo empezaría. Empezamos, sí. Xa son. Estaba aparcando, como esto durará. Bueno, sí. Pois moi bo día a todos e a todas. Imos comezar este pleno extraordinario. Moi bo día a todo o público que nos acompaña, tanto na despedida do que foi un gran alcalde durante os 26 anos que Alfredo Rodríguez estivo o timón deste barco, e esperemos que esteades tamén para acompañar o que vai ser o novo alcalde, esperemos, pois a partir de hoxe. Empezo pois coa sesión, coa orde do día deste pleno extraordinario do día 1 de setembro. O pasado día 18 de agosto de 2025 fíxose efectiva a renuncia de don Alfredo
Laudelino García Rodríguez, a alcaldía deste concello, non así a súa acta de concelleiro, polo que de conformidade coa legislación vixente faise necesario proceder á elección do novo alcalde. Neste senso, o artigo 198 da Lei Orgánica 5/85 dispón que poden ser candidatos calquera dos concelleiros que encabecen as listas que concurriron nas eleccións hai 2 anos, neste caso o BNG, o Partido PSDG-PSOE e Partido Popular. Se ningún obtén a maioría absoluta, pois neste caso habería que coller a lista máis votada e sería candidato pois a persoa que encabezaría a lista máis votada, pero como esperemos que iso non pase, pois o que temos que facer é votar. No sistema de votación se vai a seguir a mesma fórmula que levamos desenvolvendo neste pleno, que é a man alzada, e polo tanto o que compre agora é a presentación de candidaturas. Teño que verme na obriga de preguntar si tanto no partido do BNG non hai presentación de candidatura, do PP, Partido Popular, Partido Socialista. Sí, presento, aquí está a candidatura de Aurentino Alonso, e polo tanto o que cumpre despois tras a renuncia de eu mesma como concelleira de Cultura e segunda tenente de alcalde e número 2 de esa lista que concorreu ás últimas eleccións, polo tanto non podo concorrer como candidata. Aquí está a presentación de Aurentino Alonso como candidato e o que procede é a votación. Votos a favor da candidatura de Aurentino Alonso para a alcaldía do Barco. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Pois logo non queda outra máis que proclamar a Aurentino Alonso por 9 votos a favor, 3 en contra e 4, neste caso, abstencións, como alcalde do Concello do Barco de Valdeorras. Noraboa, alcalde. Para elo e para ser investido como tal, tes que prometer o teu cargo ou xurar. Polo tanto, collemos a Constitución. No, pensei que traías o testigo. Bueno, como non me deron o papeliño, sí, aquí está. Espera, onde está? A ver. Sí, perdón, aquí está. Bueno, é que tú tenme que facer a pregunta. Bueno, xuras ou prometes pola túa conciencia e honra cumprir fielmente as obrigas de cargo de alcalde con lealdade ao rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado? Prometo, pola miña conciencia e honor, cumplir fielmente as obrigas de cargo de alcalde con lealdade ao rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Moitas grazas. O bastón de mando yo puesto. O escapulario tamén. No, bueno, no sé. Bueno.
Sí, ahí está. Aquí. Qué lío. Ahí estamos. Bueno, hasta ahora os nervios estaban calmados, pero ahora xa é un momento pois bastante, en fin. Antes de decir unhas palabras, simplemente darlle paso aos portavoces dos dous grupos da oposición, do BNG e do PP, se queren decir algunhas palabras, Manuel. Sí, moitas grazas, moi bons días a todos e a todas. Era un pouco xustificar o noso voto en contra, non? Igual que fixemos no pleno extraordinario do 18 de agosto, queremos comezar amosando a nosa solidaridade e o noso apoio a toda a veciñanza do Concello e da comarca afectadas polo lume. O noso agradecemento a todas as persoas que en situacións tan difíciles loitaron contra os incendios. No pleno do 17 de xuño de 2023, o grupo do BNG votaba en contra de Alfredo García como alcalde do Concello do Barco, por coherencia e dado que a prensa sinalaba o seu labor continuista do candidato xa alcalde, e nós queremos outra maneira de facer política, votaremos tamén en contra de Laurentino Alonso como alcalde do Concello do Barco. Iso non quere dicir que non lle desexemos acertos e moita sorte no seu novo cargo. Igualmente, agradecemos a Alfredo García estes 26 anos de servicio público e desexámoslle toda a sorte para o seu futuro. Era a miña intervención que tiña pensado antes de tomar posesión. Moitas gracias, Manuel, voceiro do BNG, polo Partido Popular. Hola, buenas tardes. Bueno, mejor mañanas, aún no son tardes. Desde el Partido Popular de Obarco y en nombre de mis compañeros queremos felicitar en su proclamación como nuevo alcalde, al asumir este compromiso y dedicación al servicio de los vecinos. Le deseamos acierto y responsabilidad en esta nueva etapa de transición que afrenta este ayuntamiento. No queremos dejar de señalar también que desde nuestro grupo lamentamos que no se haya considerado la posibilidad de que el número 2 del equipo de gobierno asumiera el cargo, lo que haría significar un hito histórico, al convertirse en la primera mujer que asumiría la alcaldía del Barco. Por esto es todo. Moitas gracias á voceira do Partido Popular. E agora, pois, vadesme a permitir que vos dirixa unhas palabras. Queridas veciñas e veciños, compañeiras e compañeiros da corporación, amigas e amigos, e moi especialmente a miña familia, grazas de corazón por estar hoxe aquí nun día tan importante para min. Antes de comenzar, quero determe no que aínda temos grabado na retina e no corazón, os terribles incendios que veñen de arrasar o noso concello, e toda a comarca de Valdeorras, zonas naturais de valor incalculable moi próximas a nós, como Trevinca, o Caurel, as Médulas, a Serra da Enciña da Lastra e tantos outros lugares do noso país. Povos que estuveron directamente ameazados polo lume, vadesme a permitir, vou a nomear todos os povos do Concello do Barco ou aqueles núcleos poboacionais que estuveron moi ameazados e que ao mellor hoxe houberan significado outra situación neste acto no que estamos. Alixo, O Castro, Cesures, Coedo, Ferradal, Fervenza, Forcadela, Nogaledo, Castro, O Meiral, Outarelo, Reporicelo, Santa Mariña, Santigoso, Soulecín, Vales, Vilanova, Vilarrica, Vilariño, Viloira e Xaguaza, 21 povos do noso concello estuveron moi ameazados polo lume neses días e ao mellor, o que dixen antes, hoxe este en vez de ser un día de festa sería un día de loito como en algún concello próximo ao noso. Quero expresar a miña solidaridade con todas as persoas afectadas, o meu recoñecemento para quen loitou sen descanso contra as lapas, veciños e veciñas, brigadistas, bombeiros, voluntarios, protección civil, GES, policía, garda civil, exército e en especial a UME. E o meu compromiso como alcalde para que a reconstrución do perdido sexa unha prioridade. Estas feridas tardarán en cicatrizar, pero estou convencido de que, como sempre, erguerémonos xuntos, porque se algo caracteriza o Barco, a Valdeorras e os galegos e as galegas é a súa fortaleza e a súa capacidade de levantarse ante as adversidades. Din que non fai falta nacer nun lugar para sentilo como propio. Eu son un exemplo deso.
Hai xa máis de 35 anos o barco abriume as portas de par en par. Aquí atopei a miña casa, aquí formei unha familia e aquí naceu a miña filla, barquense de nacemento e de sentimento. Desde entón, este pobo deume todo. Hoxe sinto que chegou o momento de devolver tanto agarimo e tanta xenerosidade, con humildade, con entrega, con gratitude e con corazón. A política non é algo novo na miña vida. Tiven a honra de ser concelleiro durante 15 anos en diferentes áreas, sempre intentando servir aos meus veciños e veciñas, pero hoxe o reto é maior. Ser alcalde do Barco non é só unha honra inmensa, é tamén un privilexio e, sobre todo, unha enorme responsabilidade. Sei que o listón está moi alto, que queda moito por facer, pero tamén sei que a experiencia, os anos e as canas axúdannos a tomar as decisións con máis serenidade. Non sempre gustarán a todos, pero gobernar con honestidade exixe valentía e ás veces hai que asumir esa peaxe. Ídesme permitir que me deteña un momento para ter unhos recordos especiais, porque de ben nacidos é ser agradecidos e ninguén chega solo ata aquí. Grazas á miña familia por estar sempre aí, apoiándome incondicionalmente, e en especial aos meus pais, que nos inculcaron ao meu irmão e a min que na vida hai que traballar arreo e hai que ser honrados. Como tantos outros, foron emigrantes que un día retornaron e sempre na súa vida un obxectivo fundamental, que os seus fillos tivesen as oportunidades e un futuro mellor que o que tiveron eles. Estou convencido de que o conseguiron. E grazas especialmente á miña muller e á miña filla pola súa comprensión, a súa paciencia e o seu apoio constante, sin os cales esta dedicación non sería posible. Grazas ás miñas compañeiras e compañeiros do PSOE e en especial ao Grupo Municipal Socialista desta corporación, Suso, Alba, Miguel, Alicia, Orlando, Diana, Marga e Alfredo. Moitas grazas polo voso apoio e pola confianza que depositastes en min. Permitídeme un agradecemento especial ao alcalde Alfredo García, un alcalde con mayúsculas e un referente no municipalismo deste país. Grazas polo teu apoio e pola túa confianza que depositaches en min durante estes 15 anos como concelleiro. De ti aprendín que para gobernar un concello hai que falar moito coa xente, pero sobre todo hai que escoitar moito máis. E non che caiba dúbida que ese será o meu rumbo. Despois de 26 anos nos que levaches ao barco a unha transformación sen precedentes, decidiches apartarte. O barco está en deuda contigo. Goza dun merecido descanso e moitas grazas polo teu legado. Tamén lle quero agradecer a todo o persoal do Concello o seu traballo, a súa profesionalidade, a súa lealdade e o seu esforzo diario. Son imprescindibles para que o Concello funcione. Moitas grazas de corazón. Veciñas e veciños, o relevo que hoxe se produce é natural e é democrático. O noso compromiso segue a ser o mesmo, traballar con honestidade e honradez, escoitarvos, atendervos e buscar solución aos vosos problemas. As portas da alcaldía estarán abertas, como estiveron nos últimos 26 anos, pero todos sabemos que o verdadeiro despacho dun alcalde non está na casa do concello, está na rúa, nos barrios, nas parroquias, ao carón da xente. Amigas e amigos, o barco avanzará se todos remamos na mesma dirección. Eu creo nun barco máis amable, máis acolledor, nun barco con futuro, nun barco para vivir. Hai moitos proxectos en marcha e outros que chegarán. Non teñades ningunha dúbida de que o barco, o pobo, que se nos converteu nunha pequena cidade da que estamos moi orgullosos, seguirá recibindo o impulso que se merece. Pero para iso necesitamos a colaboración de todas as institucións. Quero dicirvos con claridade que non me temblará nin a voz nin o pulso para reivindicar o que lle corresponde ao noso pobo, ante quen sexa e onde sexa. E eu porei sempre por diante ao meu pobo, por riba de calquera outro interese. O barco, como capital de Valdeorras, ten que seguir sendo o motor desta comarca e como tal o defenderei. Chego á alcaldía grazas ás miñas compañeiras e compañeiros do Grupo Socialista que están aí sentados. Elas e eles van a ser o meu apoio, o meu equipo, o meu ánimo, porque con elas e con eles comparto moitas horas de traballo e sin elas e sin eles eu só non sería nada. Pero tamén quero contar co resto das compañeiras e compañeiros da corporación, porque tamén representan a unha boa parte da cidadanía do barco e merecen o mesmo respecto. A miña man tendida
e o meu compromiso para que entre todos sigamos contribuindo a mellorar a vida das nosas veciñas e veciños. Estou seguro de que, desde as nosas diferenzas e discrepancias, seguiremos debatendo e acordando no mesmo tono de cordialidade e respeto que mantivemos nos últimos anos. O diálogo será fundamental para chegar ao maior consenso posible. As liñas maestras do barco que queremos están trazadas. Un modelo de barco sostible, acolledor e amigable. Seguiremos impulsando a actividade económica e apoiando o tecido productivo. Seguiremos protexendo o medio ambiente e apostando polo rural. Seguiremos impulsando o turismo e apoiando a cultura. Seguiremos potenciando os servicios sociais e apoiando o tecido asociativo, aos clubs deportivos, ás entidades de todo tipo. Seguiremos mellorando as infraestructuras urbanas e rurais e seguiremos recuperando o patrimonio natural e arquitectónico. Tamén seguiremos promovendo políticas para a infancia e a mocidade e buscando solucións ao problema da vivenda. E, por suposto, seguiremos reivindicando mellores comunicacións co resto de Galicia e de España e unha sanidade de proximidade e de calidade axeitada ás nosas necesidades. Non quero rematar sen mirar máis alá das nosas fronteiras. Hoxe, mentres celebramos a democracia no noso concello, en lugares como Gaza, Ucraína e en tantas partes do mundo, a xente sofre as consecuencias da guerra. Desde o barco, terra de emigrantes e de acollida, quero expresar o noso desexo de paz e de solidariedade con Palestina, con Ucraína e con todos os territorios e povos asoballados polas guerras. Veciñas e veciños, póñome ao servizo de todas e todos vós. Fago con humildade, con responsabilidade e con ilusión, porque creo no barco, creo na súa xente e creo no seu futuro. Moitas grazas. Bueno, me dice aquí a compañeira Marga, claro, a falta de experiencia de presidir este tipo de actos, teño que levantar a sesión, así que sin máis asuntos que tratar, levántase a sesión.